Hai que escoller. Esa é a escolla. E tedes a oportunidade, temos a oportunidade o día 25, e non pasa cada moito tempo, de que o noso voto, a nosa posición, o noso paso adiante, valga o mesmo, ni máis ni menos que o voto de Baltar, que o voto de Feijóo, que o voto de Marcial, que tantos e tantos votos que hasta agora lle serviron a eles para gobernar en contra da xente. É momento de que ninguén quede na casa. É momento, como dixo Stefan Hessel, pasou o momento da indignación, é o momento do compromiso, e é o momento de non rendirse, é o momento de dar pasos adiante, e é o momento de que de aquí ao final de campaña todas e todos nos mobilicemos polo que queremos. É necesario dar un paso adiante, Estamos a piques de mudalo todo, estamos a piques de facer historia. A historia é que todos están mirando para nós, todos están mirando para o país. A Troika está mirando para Galicia neste momento. A Troika. A Troika está calada esperando a ver que pasa en España. En España están calados a ver que pasa en Galicia. Imos darlle unha lección á Troika. Imos acabar cas políticas de sufrimento. Aquí empeza a política social e a xustiza social para toda Europa. É posible unha nova política en Europa baseada na xustiza social. Non vos conformedes. Vamos adiante. ¡Ai, Marea!